As farmacias do Barbanza rexistran un aumento de ventas de medicamentos para a gripe e o resfriado. En Galicia segue aberta a campaña de vacina contra a gripe e a Covid. O outono soe ser época do ano na que comezan a facerse notar doenzas como a gripe ou os resfriados. Para combatelas e previlas, as persoas acoden ás súas farmacias de referencia a mercar medicamentos. En este período é cando comeza a repuntar a súa comercialización. A problemática de todos os anos é normal en estas épocas, o que hai é gripes, o que hai é catarros, toses, sí, é o normal. E está sendo un pouco a campaña como sempre. Eso sí, como sempre tamén aconsellamos o da vacunación, que está aberto o momento para poder vacunarse, tanto de gripe como de COVID, entón pois é moi recomendable vacunarse. Aínda que algunha xente, por estadística, teña algúns efectos secundarios, sempre é aconsellable e sempre máis o beneficio o de vacunarse, evidentemente. Xa que nos últimos anos a xente está a ser máis reticente a hora de poñerse a vacina. E a xente ten esa reticencia, que xa o temos explicado unha vez, que non é, bueno, que é moi triste, porque o Estado ten que comprar esas vacunas, sí ou sí, e despois, por encima, se non se poñen, pois é unha perda tamén de económica, aparte de que despois evítase que houvese patoloxías relacionadas con esa problemática, entón tamén sería un aforro á sanidade, no custo de paliar toses, de resfriados, todo eso. Quero dicir que a cousa xa non é solamente de saúde, sino que é unha cousa tamén económica. Unha das razóns que levan a xente a non poñerse a vacina é os posibles efectos secundarios. Moita xente pensa que sí, pero a nivel xeral, evidentemente, bueno, se todos estamos aínda seguimos vivos é gracias ás vacunas. Sempre, por norma xeral, sempre que haxe unha vacuna, de todo tipo, bacteriana ou vírica, hai que poñela. Sempre. Eso é impepinable, non é discutible, eso é científicamente demostrado. Entón, pois hai que recurrir sempre que haxe unha vacuna de calquer tipo. Cando salen ao mercado unha vacuna pasa uns procesos de calidad e uns procesos de verificación impresionantes e eso sempre hai que facer. E aparte, pois eso, nin que decir, aquí en España esas cousas levanse moi a raxatabla, non? Sen embargo, nos últimos tempos incrementouse o número de persoas denominadas antivacinas para as que este profesional manda unhas recomendacións. Que se documente ben e que escoite todas as posibilidades e que non hai por que ser un virólogo especializado, unha viróloga, para darse conta de que esas cousas funcionan e botar a vista atrás o que é da humanidade antes de existir todos os avances e o que é agora, non? Que volvo de antes, que hai algún inconvinte e que hai algún efecto secundario, sí, pero despois na balanza, vamos, é todo moi positivo. As persoas que están agora coa gripe ou que notan os efectos previos a un resfriado soen acudir á farmacia a mercar medicamentos para combatelos. Os típicos de marcas que salen por televisión, que iso tamén habría que facer un chamado, os antigripales ao final todos iguales. Un produto para molestias e despois os antihistamínicos, suelen ser 2 ou 3. Todos teñen eso. Agora, si sales por a tele, o consumidor ao final pagamos esa publicidade. Entón, todos esos antigripales que salen pola tele van 2 ou 3 euros máis caros que os normales. Nos aquí xa é o que decimos normalmente a xente e podes solucionar tranquilamente, digamos, con un antigripal xenérico normal calquer problema de gripe. En moitas ocasións as persoas acoden directamente á farmacia, algo que Por outra parte, a sanidade tamén lle interesa, digamos, eso, porque desatasca os centros médicos. Si xa están bastante saturados normalmente, e despois nas farmacias, en todas en xeral, xa te das conta de se o tipo de patoloxía requiere unha atención médica, entón xa os derivas a asistencias médica, non? apunta que a demanda destes medicamentos está a ser habitual para esta época do ano.